Bueno, seguimos aquí no Land Rover. Hoxe é un día moi especial porque temos unha primicia mundial. E aparte temos que presumir desto que vai pasar a continuación e do que vai pasar todo o ano e do que leva pasando moitos anos. Este é un exemplo, un dos exemplos máis visibles, pero é un exemplo de outros moitos que hai. Hai unha semana pasada, unha das principais orquestas de Galicia, a Orquesta Panorama, poñía en redes sociais este cartel. Todo vendido para o ano 2026. Todo. Todo, sold out. Aí o pon abaixo, non temos fechas disponibles. Non teñen ninguna fecha disponible para o ano 2026. Aí vedes unha parte da Panorama, unha parte, aí a temos. Pero, a ver, é unha maravilla ter unha orquesta deste nivel e outras que hai, pero hoxe estamos facendo aquí a presentación oficial da nova temporada que vai arrancar esta fin de semana dunha das orquestas máis grandes xa non só de Galicia, sino de España e seguramente de Europa. Hoxe veñen a pintar a mona a Land Rover a Orquestra Panorama! Sentados, que podamos yo. Deronvos un sitio ou non? Asignaronvos un sitio? Non. Ah, non, dixeronvos que fora de Sí, segundo. o tuntú. Eito. A ver, vamos por partes. Que facemos primeiro, as presentacións ou dámoslle o camión ao que o ganou? É porque lle podemos dar o camión, non? Ganou o camión porque dixo que a última actuación da Panorama en pesetas foran 900.000 pesetas. Exactamente. Discoteca, sala de fiestas, Ramallosa 2000, 31 de diciembre de 2001. Fin de ano, a última vez que cobramos en peseta na Ramallosa. Porque cando era de Brao, canto cobraba? Hai 25. Canto cobraba Brao? 2,5 millones pesetas, eran? Pesetas, de verán. O fin de ano é unha data cara, Sí. Pasa que xa pasaron moitos anos. Vale. Andarei aí por 1 millón ou así, andaría así. Dámoslle aquí, que están aquí, mira, ven por aquí, estaban aquí, aí. Amigo. Pero firmache, mira. Mira, firmou aquí, Aí está, firmado por Lito, o tráiler da Panorama. Bueno, preséntanos aínda que xa conocemos. Xa conocedes, non? Hai xente que xa conocemos. Sí, son coñecidos xa, Sí. Bueno, Mario e Diego non sei canto levades vos. Eu levo 5 anos. Tú levas 5? 5. Ostras. De 11. E que va? Tú xa levas 11 anos? Xa levas 11 anos. 11 años. Pero entonces tú canto levas? Eu devo levar por lo menos 31. Di a verdad. No, en serio. 31. No, levo máis, no. Como máis de 31, hombre? 32. E vos sodes novas? No, yo no. Ela No, non, tú ela xa estuveche. Sí. Pero ela sí. Tú sí. Yo sí soy la novia. Exclusiva tamén, Entón temos a Mario Diego, María, Marián Yaiza. e Yaiza. Vale, Yaiza eu fichaxe... Eu fichase... Estrela. Estrela deste ano. A onde fuche roubar? Fun a Lexos porque aquí xa me miraba mal cando iba a roubar outra orquesta. Pero onde estabas, Yaiza? Onde estabas? Yo vivo en Salamanca. Ah, pero Y tú eres estaba- canaria, ou que? No, el nombre solo. Un hombre canario, sí, moi canario, además, Yaiza. Pero yo soy salmantina. Tú eres de Salamanca. Pero estabas noutra orquesta? Sí. En que orquesta? Bueno, era una macro discoteca. Que é iso? Macro discoteca, sin músicos, non sabes? Bum, bum, bum. O sea, como unha discoteca móvil, pero a lo bestia. A lo loco. Vale. Arrancamos este venres. Arrancamos este venres. Bueno, arrancamos, eu non arranco nada. Pero... Arrancamos, o sea, imagínate como estamos sin dormir. A ver, contadme como é a cousa. Bueno, pois, O venres como é? o venres é en Grado, en Asturias, En Asturias. Vale. Esa é a primeira da xira. a primeira da xira. E pois a primeira en Galicia no sábado xa. Este sábado é a primeira en Galicia. Sí. Donde é? Pois en Valga, no aparcamento da Sala Chantecler de Valga. Este sábado. En Poza de Suros.
Iso é Ponte Cesures ou... Ponte Cesures, sí. Cesures. Está ao lado de Valga, pero é Ponte Cesures. Vale, entón, este venres en Asturias e o sábado en Galicia é a primeira vez que vai facer o show. A primeira vez. Como ten que estar de pesado este señor, eh? Bueno, Como van os ensaios? intensos pero fructíferos, como se suele decir. E podes contar algo? Algo. Home, a ver, o nombre da Decir xira, alguna- non? A xira como se chama? Time Tour. Chegou a hora. Chegou a hora de que se retire Lito. Chegou a súa hora. Time Tour. Sí. Vale. Pero E, dante, pois, como novedade máis importante que levamos realización. nas Cámaras, pantallas. sí, nas pantallas dos lados. Ahora, donde quepa todo, vamos a 63 metros. Temos pantallas nos Claro, nos trailers está moi ao ben lado. pensado, porque eu tiño ido algunha vez ver e a vos casi non se vos ve, cando hai moita xente. No, Exactamente. entón vemos polas pantallas. Exactamente, que non nos estábamos dando cuenta, pero xa con tanta xente do que é da mesa de control para atrás, pois, solo se me coñecía a min por a calvo. Canto foi o día que máis personas houbo nunha actuación da Panorama? Pois eu creo que o ano pasado tivemos festas en Madrid de máis de 20.000 personas, Sí, tranquilamente. tuvemos de Salamanca. 30.000 en... Salamanca. O Salamanca. récord o ano pasado foi en Salamanca, canto hubo? 30.000. 40, 32.000. no fueron 40. Cuidado, Yaiza, cuidado con esto. Salamanca. Vale, eu teño moitas dúdas. A ver, fanse dous pases normalmente? Vai facer dous No, pases? facemos 2 pases en Galicia cando a comisión manda e tal. Fora de Galicia e de Asturias facemos sempre un paso único de 3 horas. Como 3 horas? 3 3 horas seguidas? 3 horas seguidas. E mallando, Mejor, ¿eh? Como mellor? Mejor. 3 horas seguidas? Sí, sí, sí. Porque se non é, se son dous pases, como é? 2 horas e 1 hora. O primer pase 2 horas, E o que a segundo comisión dunha hora. dice que é ás 10, empezades ás 12. Claro, Por suerte. Hai algo de eso ou non? pero o tempo temos que facer A ver, igual. normalmente en Galicia que hora empezades? Normalmente. Unha da mañán. Mínimo, Entre 12 e 1. Tú estes datos deronchos ya, dice que se empezaba a la 1. Que se acaba, a que hora se Lo acaba? está descubriendo ahora. Acabamos, a que hora se de acaba? verán acabamos ás 5 da mañán. E días de 7 da mañán. O sea, o normal é empezar a 1. sí, 12 Sí, e media, cando, unha. cando estamos acompañados por outra Ostras, orquestra, pero se o primer pase é a 1, son 2 horas, acaba ás 3, entra a outra orquesta, fai de 3 A 4 o 4 e segundo. media, vos entrades ás 5 e facedes de 5 a... 6. 6 e a cuarto. media das festas de horario de 11 a 5. Tocan de 11 a 1 a outra orquesta, por exemplo, nós de 1 a 3, e de 3 a 4, nós de 4 a 5. No, a ver, explícame outra vez. Empeza normalmente a outra orquesta ás 11. Ás 11, Sí, e exactamente. fai de 11 a 1. Exactamente. E por vos facedes de 1 a 3. 3. E depois de 3 a 5 a outra. No, de 3 a 4. 3 a 4. E vos de 4 a 4, media. E vos preferide facer un pase mellor? Sí, claro, moito mellor, Sí, yo sen sí. dúbida. Sí, Porque a xente espera o segundo pase. Sí, claro. Espera. sí. Bueno, depende da festa. Depende da Esperan, festa, pero o depende que da pasa é que... Mentre esperan, que se esperan. Sí. Viste que están ali todos mangantes. Sí, Estamos sí, mandando cuidado, por aí, están por aí. Las Ay, estrellas mira, de verdad, mira, ¿eh? mira, Que lle mira, demos un mira, aplauso mira para que vamos chega a de dar de mangantes. verdade. Canta xente hai en total? Canta xente hai no escenario e canta xente hai a parte do escenario? Somos 23. 23 no escenario? 23. Cantantes? Cantantes? Cantantes cantos? Sete Tú vas cantar cantantes. este ano ou non? Este ano cantas? Canto, sí. Como non cantaches os últimos anos? Os últimos anos, pero cantei, eu canto todo. Sí, canta, canta. En total no escenario 22. 23. 23. En total no escenario. 22 máis eu. Sí, no escenario. E en total de todo xente? En total, pois, somos nesta xira, somos unhas 42 persoas. 42 personas. Wow. Trailers? 6. Imagínate coa subida do gasoil, Dios mío. Mima. Pero non entendo 6 trailers. Hai A moito ver, material, pero explícame como van os trailers. A ver, po escenario, O escenario, o escenario só é un Con un trailer. pouco de estrutura. Vale, un trailer por escenario, vale. Sí. E os outros 5? Pois con material dos músicos, Camerino. pantallas, Camerinos. robótica.
O sea, cousas de iluminación... Moitas, hai moitas pantallas, hai... Pero no escenario só hai un trailer. Eu pensei que había varios trailers no escenario. No, é un solo. É un, pero abre moito. Pasa que aí no escenario xa non colle ninguna carga, porque é como, sabes, é como o Playmobil. Sí, pero cando vades a unha festa, vale, queda ese trailer aí no campo da festa. E os outros 5 trailers, pa onde van? Algún queda arrimado. Arrimado a este O plano. camerino queda colocado atrás, Sí. para cambiarse, un é o camerino, e os outros 4 poden quedar colocados como... Pero hai sitios que xa non colle. No. Intentan por facer que colla, pero... E agora teñen que quedar, 4 teñen que quedar na festa. Porque un é o escenario, atrás vai un que é o camerino, e 2 ao lado que son as pantallas de realización. Este ano hai que cobrarlles un pouco máis logo. Hai que cobrar un pouco máis. Estamos pensando en subir o precio. Sí. Nós cando fixemos o concurso de precio da Panorama íbamos poñer o 15 de agosto, pero 15 de agosto. o 15 de agosto é imposible, porque iso collese dun ano para outro. Normalmente está varios anos. Sí, hai... Sabedes onde estades o 15 de agosto este ano? Sí. Donde? En Betanzos. Que dices? Porque repetides ou que? Normalmente esas datas así importantes repetimos sempre o mesmo sitio. Está preparada Eva Iglesias para presentar estes mangantes? Un aplauso grande para Eva Iglesias. ¿Qué tal? Estás flipando, escoitache as cifras estas. ¿Qué cifras? Hai máis trailers que músicos. Xa, Roberto, pero eso xa o sabíamos todos. Por certo, falando de música, sempre hai o rollo, non sei se ainda existe eso, de xente que cas grandes orquestas, non só ca Panorama, cas grandes orquestas como dice, no, é que é todo playba, é que canta, non canta, É todo playback. é todo grabado, é todo en playba. Ainda se sigue dicindo eso. A ver, eso dino sempre, igual que, mira, a nos Non só de vos, é de outras orquestas Sí. grandes. Dino, además nos decíamos que a nos hasta dicían que non sabíamos terminar unha canción porque facíamos moitos meses. Hai anos. Porque nunca facedes as cancións enteiras. Claro, decía, non saben terminar a canción. Ti sabes cantas cancións temos no repertorio diferentes, ao contar todos os meses e tal. 165. Non flipes. Así como contei Na nosotros. xira. 165. E vos tedes que acordarvos de No. Sí. Home, das que canto, Cada pero una o suya. guitarra... Cantas cancións, por exemplo, ya, tú cantas cancións cantas en total. ¿Qué número de cancións? Unas 20 y algo, pero no enteras. Como Vale. Cachos. cachitos. Claro. Vale, e tú por aí tamén, 20 Sí, pico. por ahí, sí. Pero é curioso que nos culpan de sempre van á voz. Non, a voz, é en pleiba. Se fora en pleiba, eu cantaría, os mellores temos cantaría os eu. É Non che parece? verdad. Tens toda a razón. Tens toda a razón. Non che parece? O de Cibrán cantaría o eu. Eu bailaría para min. E non podíamos... Bueno, esta xente eu escoitei na cantar moitas veces tamén, esta xente canta moitísimo. E non podíamos cantar algo así, agora que estamos en directo aquí, así como a capela, para darlle na cabeza a xente. esa Home, que claro, dice, pois gustaría. Temos un micro por aí, trae un micro. Ti por no, aí. eh? Eu non, Trae un micro. Ti no. No, porque tú xa sabes a xente que cantas ben. Sí. Exactamente, por favor. Déxame. Quen quere probar? Quen quere? Venga, Ven. sin miedo. María, proba. María. Sin miedo al éxito. Pero así, non... E que queres? Que es música? Eu que sei, aunque sea un guitarrilla, pandeiro, un ¿no? Algo. Estamos acordeón. músicos Bueno, aí, yo que qué queres? Que queres? A ver, Estamos músicos aí. por exemplo, veña, o do acordeón. O acordeón. É o da Guitarra, guitarra, vai. veña. Ole. Pero que vai cantar? Que vai cantar? Ole, María, ole. cantas ti mismo xa? Venga. Que cantas? Voy a cantar La Perla. A de Rosalía? Oh, esa vai no repertorio, non? Es un himno eso. Como se chama o repertorio? O repertorio chamase playlist, como se chama? Chamase... Non dicimos lista. A lista. O repertorio. A lista do Bueno, repertorio. eso estaba claro que iba aí no repertorio. Sei eu todo o repertorio deste ano. Dixo Choura. Sin sabelo. A ver, Sí, va oh. por aí, Bad Bunny. Bad Bunny vai. Barbari, sí, Quen sí. fai de Bad Bunny? Escoita, Dalle falle. o micro, dalle o micro. Dalle o micro aí. Tú vas Fai un cacho aí a capela de Bad Toca Bunny. calentar, que esto es difícil. Cal, Que se calentar, o que? cal va a desmeter de Bad Bunny? Va, espera. Cal va a descantar de Bad Bunny? Esta, por ejemplo. Titi me preguntó si tengo muchas novias. Muchas novias. Hoy tengo a una, mañana a otra. Me la voy a llevar a todas pa' un VIP, un VIP. Ey, saluden a Titi, vamos a tirar un selfie. 6 cheese, ey, que sonría la que ya le metí en un VIP. ¡Ole! Muy bien, muy bien.
Bad Bunny. Yo quiero que me des un besito nada más. Quiero que me des un beso. La Villa. La Villa no. No. ¿Qué? No, no, porque me Dale queda, la Villa, queda muy alta. ¿Qué es la Villa? La Na, Villa. na, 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 La na. Villa. Con el receto. Esta no. Pero cantos temas van en total? Temos 165 temas diferentes, ao contar E non tes La Villa? Pero la morocha La sí. Villa. La A Morocha sí. Morocha sí. K-pop. ¿Quién canta la morocha? También. ¿Tú cantas la morocha? Vale. ¿Qué más? As K-pop. A nova de Romeo Santos? A bachata, non? Sí, a Ah, moi ben. E que me queda? Vamos a descifrar todo. Estamos a decir todo. Vamos a decirlo todo, ya non va a haber De Pili sorpresas. Pampín non lle meter ninguna. De Pili Pampín metemos la xa para outubro. Para outubro. Vai sacar un tema ahora, eh? Vai sacar, Temazo, sí, temazo. sí. É temazo, Mira que deixamos a María aí para Ai, cantarnos María. algo. A Perla de Rosalía. E a Perla está no repertorio. Espectacular. Sí, claro. Sabe. Esto é directo, eh? Aquí non hai... Aquí non hai trampa ni cartón, nin trailer. Bueno, e ao principio do programa igual. Tampouco, no, sí. Vaya aí a ver. Hola, ladrón de paz, campo de minas para mi sensibilidad. Playboy, un campeón, gasta el dinero que tiene también el que no. Él es tan encantador, estrella de la sin razón, un espejismo, medalla olímpica de oro al más cabrón. Tienes el podio de la gran desilusión. ¿Cómo? La decepción local rompe corazones nacional, un terrorista emocional, el mayor desastre mundial. Es una perla, nadie se fía. Es una perla, una de mucho cuidado. ¡Ole! Muchas gracias. Un aplauso para los músicos todos, por favor. Muchas gracias. Oye, qué bonito, eh? Qué bonito, qué bonito. E non pensastes en facer, porque claro, o espectáculo da Panorama é conocido por todo o mundo, espectáculo de luz, de sonido e todo, pero levar unha mellor unha mesa como esta, rollo Zetangana, e poñervos aí nunha cousa, cuidado, eh? Ai, me Hai moita voz encantaría, aquí, moi potente, moi chula, eh? Pero con Tamén, la ahora que te de realización, Ah, aí, é verdad que cuidado, se pode, eh? Eso Isto é unha quedaría cousa- espectacular, eh? Sí ou non? No, eles non lle vale eso. Eles estar sentados non saben, eh? Non sabemos, somos moi activos. Son moi Pero hai activos. cantos bailarís e bailarinas hai? Temos 6 oficiales. O sea, profesionales, o resto, pois, facemos o que podemos. 6. É que eu conteino moitas veces, eu o que máis me gustaría ser na vida, Sí. se volver a nacer, conteino algunha vez, non? Sí. É bailarín. Sí, sí, en serio, pero non bailarín de clásico ou ballet, no, bailarín De verdad. Moderno. No, moderno, sí, de Urbano, sabes de que urbano, de sabes que eu salía aí, Quieto, quieto. Temos aí dous que che poden dar unhas clases. E moi guapos, eh? Sí. No, pero sabes que pasa? Que eu molesta a música para bailar, sempre A ver, vi aquí un par de veces, vi por aquí por aquí. Dani Héctor. ¡Bravo! Un paso, un movimiento. Pero a mí me gusta moito, por exemplo, cando Bruno Mars vai un rollo así de vacilar. E el de Michael no te mola. No, que eso no, algo más sencillo. Un movimiento. Ah, o break. Breakdance. You stepped inside with a vibe I ain't never seen. Yes, you did. Aplauso para... Moi ben. Chavales, Na miña época non había bailaríns. Metéronos Na ahora. tua orquesta non había bailarín. Que iba a haber bailaríns? Non había nada.
Estabas todo o rato. Había teclista Oiche, que tocaba o seu órgano. o sábado hai en Chantecler, eso é entrada libre. Como entrada libre. O no parque? Hai que pagar, hai que entrar. Ah. É no parque, pero hai que pagar. Canto hai que pagar? Eu non sei, como será de ser, non é que non sei. Podíamos ir, no, no. Por aí estará. ¿A dónde? A Chantecler, podíamos ir ali. Ay, vamos, o Hai como sábado. entrada, como Aí é entrada. un pase seguido. Sí, As 3 horas seguidas. Sí. No parking da Chantecler? No parque da Chantecler. Organizou a sala de festa Chantecler, entonces Normal sei o que que cobren, poñen. normal que Normal que cobre, non? Porque eles pensan que ao mellor vos vadelles cobrar tamén. Exactamente. Entonces, vanse cubrindo. Estámoslo pensando, va. Oye, dicía antes de presentarvos, teño que felicitarvos porque eu cando vin, o sea, todo, tedes todo, xa non hai ningunha data para este ano. No, Naide pode está contratar. todo guardo. Por primeira vez na historia de Panorama, antes de empezar a xira, xa desde o mes de febrero, tuvemos Guau. sí. Si non reventan. Maravilla, Quer decir que seguir rápido eso. Nunca pasara eso. No. Nunca pasara a esta altura. No, sempre quedaba hasta máis ou menos mediados de setembro, sí que podía estar casi todo, pero despois é que tuvemos que decir. E para as comisións de festas que nos estean vendo tal, é posible que se poda caer algunha data e que quede ou non, ou iso non vai pasar. Non? É raro. É Normalmente raro, eso pasa despois de Navidades, porque unha comisión ten problemas económicos ou Certo. calquera cousa, Pero pero a esta altura a partir de ahora, o que pode haber é choiva, ter que suspender así algunha, pero Pois, mirad, agora que vades moito fora de Galicia, non? O ano pasado estuvestes, non sei cantas actuacións houve fora de Galicia, pero moitas, non? Por... Sobre 80. 80, sí. Sí, 80 fora de Galicia. 80, 90. normalmente facemos 150 e a mitad de fora de Galicia. E, por exemplo, que sitios? Madrid, fora de- Valencia. Madrid, sí, Valencia, sí, En Madrid estamos Albacete, moito. pola zona de... Bueno, ano pasado, Murcia. Castilla y León tamén, lógicamente. Estuvemos en todas as comunidades, hasta en Canarias. Bueno, quedanos solo as Baleares, as Illas Baleares, no resto estuvemos en todas. Qué fantasía. Pois agora que vades tanto por fora, iba a dicir que sempre fostes un orgullo para nós, para este país, e agora máis que nunca sodes un orgullo por toda España adiante para Galicia, e felicito. Bueno, vamos... Cerramos con... Cerrado, non. Habrá que esperar que temos que ensayar. Atención, vai cantar María, pero vai cantar tamén Lito, non? Bueno, sí, estorba má música, pero... Bella. En riguroso directo, pasade por escenario, pades vos, non? Pades vos, para aí. Ay, no, cáela. Arranca aí. Que vai cantar? Unha de Dani Martín, Cero. Ay, que Cero. esa quedalle ben, porque De é Dani así Martín. nun tono baixo. Que está tamén dentro do repertorio, non? É o que despedimos o segundo pase. Clásico. Lito, que isto é en directo, Por eso estou poñendo o monitor, si Claro. E proba ben, que vaya todo ben e todo espectacular, Espera, vente para aquí, Eva. Sí, vémoslo desde aquí, perfectamente. Vai a cantar con Marlene. ¿A qué? Un aplauso para Marlene, por favor. Nos tivemos a fortuna de escoitar os nosos ensaios tamén, é unha auténtica delicia e sobre todo que pasa poucas veces, poder disfrutar da panorama nun ambiente como este, máis recollido e donde, home, a música tamén ten valor evidentemente no espectáculo, no show, pero aquí é como que, ao haber menos lucerío, digamos, a canción, a música colle máis. Lito, non te retires nunca. Ole.